A deputada Ana García Vidal destacou que a partida máis elevada que aparece recollida nos orzamentos da Xunta para o 2023 nestas tres comarcas é a mellora do sistema de abastecemento na marxe dereita da ría de Arousa por un importe de 2,8 millóns de euros. Tamén aparece a mellora do saneamento e a depuración de augas en Noia por valor de preto dos 2 millóns, os que lle haberá que sumar tamén unha partida de 300.000 para a mellora da rede de abastecemento. Van permitir levar a cabo grandes proxectos que son imprescindibles para as entidades locais. E na comarca do Barbanza, un dos investimentos máis significativos é a aposta do goberno galego polo abastecemento e saneamento das augas. Son actuacións fundamentais, investimentos estratégicos e moi demandados polos alcaldes. En materia de saneamento está recollido tamén un investimento de 1,2 millóns de euros para a Edar de Queiruga, no concello de Portodosón. A depuradora de Queiruga vamos a cubrir xa casi o 100% das parroquias do concello de Portodosón. É unha obra que ainda estamos falando ca conselleira e empezarán agora no mes de novembro. En canto a infraestructuras, tamén aparece unha partida de 1,5 millón de euros para a variante de Ribeira e outra de 1 millón para a conversión do corredor Noia en autovía. Unha infraestructura que beneficia a todos os concellos da comarca, Lousame, a Noia, por suposto a Portodosón, Muros e Outes e os demais concellos que se benefician desa arteria e que estamos seguros que ademais este desdoblamento disminuirá o risco de accidente na mesma e mellorará as condicións de velocidade e de tránsito. Solución a problemas tan históricos como podía ser esa variante, e para que se consigna 1,5 millón de euros neste ano 2023 e ademais pois temos esa boa nova de que seguramente antes de que remate o ano pois comenzará o que son as expropiacións. No apartado sanitario, a Xunta destinará tamén uns 200.000 euros para a ampliación da área de hospitalización no Hospital da Barbanza ou de 500.000 para licitar os proxectos de construción dos novos centros de saúde de Ribeira e Portodosón, así como tamén 4,5 millóns de euros previstos para seguir coa construción da residencia de maiores de Ribeira. Hai 200.000 euros reservados para o Hospital do Barbanza, para traballar na licitación do proxecto de ampliación da área de hospitalización. Hai que recordar tamén que o servizo de endoscopias foi renovado anteriormente cun investimento de 600.000 euros e tamén se reservan máis de 400.000 euros para renovar un dos TAC dos que dispoñen. Nos orzamentos autonómicos inclúese tamén unha partida de preto dos 470.000 euros para completar a mellora da mobilidade no entorno de Palmeira, outra de 250.000 para Portodosón, para realizar novos departamentos de usuarios e a nave de Redeiras, e tamén uns 185.000 para a reposición da cuberta e o acondicionamento da lonxa de Muros. Outro dos investimentos máis importantes irá destinado á construción do novo módulo de atletismo da Fieiteira en Ribeira, para o que se prevé 1,3 millóns de euros.